Redoira, son gandeira, propietaria de Granxa A Cernada e socia da cooperativa As Vacas da Ulloa. Como filla de gandeiros e como cativa que naceu e que medrou nunha granxa, porque medrei entre vacas, creo que, bueno, que polo camiño vamos recollendo un poquinho esa impronta familiar, esa impronta xenética, que nos fai ter un especial arraigo ou apego non solamente a este oficio, senón tamén ao territorio, a terra donde medramos. Cando saís da universidade saís con moitísimas ganas, con moitísima enerxía, pero a verdade é que ninguna das opcións era o suficientemente apetecible, porque case todas pasaban por ter que marchar. Eu asumín o relevo, bueno, a fronte da nosa granxa xunto co meu irmán no ano 2014. Creo que temos un traballo que é maravilloso, que nos permite ademais estar constantemente mellorando, replantexándonos a nosa forma de facer, de traballar e mirando o futuro pois, dende unha perspectiva moi ampla. Eso é o que representa a producción ecolóxica: valor en orixe, coherencia, un reforzo importante para un modelo que traballa a pé de terra para producir alimentos de primeira calidade, por supostísimo, pero tamén para aportar un poquinho máis de valor ás consumidoras. E realmente contar a nosa historia, contar a nosa vida para que de alguna forma se poida ver que é posible, que o podemos facer, que necesitamos, ademais, que cada vez máis xente nova, sobre todo máis mozas, miremos esta profesión e miremos o rural, miremos as aldeas como unha alternativa de vida e traballo. O futuro pasa por iso, por innovación, por seguir aplicando o desenvolvemento a nosa vida e ao noso traballo aquí, seguir aportando alimentos de calidade, alimentos diferenciais e seguir un pouquiño, bueno, pues, trasladando esta historia e esta forma de facer ás consumidoras.